bombardeador allí arriba. Hola, aquí en el taller no perdemos el tiempo, no andamos con tonterías. Aquí fixen un timbre casero. La electricidad entra por este cable. Pim, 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 pim. Chega este interruptor de machete que fixen eu con lata. Dalle aquí e funciona. A electricidade continúa por un pequeno cable que sigue por aquí. Isto fai un electroimán desconectando isto e conectando isto. E así conseguimos o timbre.
Bueno, vamos a contar cómo funciona este invernadero inteligente. Pues aquí en este invernadero tenemos tres sensores, un para a humidade do solo, outro para a humidade do ambiente e outro para a temperatura do ambiente. Todos feitos por nós, os circuitos e todo o que consiste en facelo. Estes sensores, dos que falamos antes, sirven para cando, por exemplo, o solo está moi seco, pois actívase o sistema de rego que activa a humidade. Despois tamén, se os sensores detectan que hai moita temperatura no ambiente, actívase o da temperatura ambiente para refrigerar a zona. Aquí temos un sensor de temperatura. Ten un líquido que leva pintura, auga e sal. O gas fai subir o líquido. Cando chega a estes dos electrodos, fai corriente e fai funcionar o ventilador. Aí temos unha demostración. Bueno, aquí temos un sensor de humidade. Funciona do seguinte modo. Cando isto detecta que hai moita humidade, a agulla ponse aquí, que nos indica que hai moita humidade, e cando hai pouca, a agulla ven para aquí. E xa está. Isto funciona con un pelo que se estira e que se encolle. Entre outras cousas que fixemos este ano, aquí temos un filtro feito con carbono activo. Está formado por unha malla de tela para recoller os residuos superiores máis gordos. E despois ten unha capa que consiste en gravilla especial para filtros. Despois outra capa un pouco máis grosa de arena. E despois unha capa, casi a última, de carbono activo. Depois outra malla e unha esponxa, e pois xa saldería por aquí limpio. Isto poderíase utilizar en piscinas, acuarios e demás. We'll be right back.